Cando en calquera lugar escoitamos falar do Concello de Fene, onde estamos hoxe facendo este programa de viaxe, de seguido chegan ao noso maxín as imaxes de aquel concello industrial, de aquel concello onde a construción naval o ocupaba todo. Estes grandes asteleiros que teño ás miñas costas de Astano facían, nos anos 60 e 70, os barcos máis grandes do mundo. O asombro da enxeñería, aqueles Arteaga, Butrón, Ocean Park, aqueles barcos de 300 metros de eslora. Pero todo iso é xa historia. E quizáis tamén todo iso estivo de algún xeito tapando os moitos argumentos de tipo monumental e turístico que ten este concello. Así que nós neste programa hoxe imos visitar esa parte case que descoñecida deste concello de Fene. As súas construcións religiosas e sobre todo civís, esas construcións de indianos. E tamén, por suposto, achegarémonos á parte máis fermosa do concello, a natureza do concello con esa fervenza do velelle que comparten co concello de Neda. Ben, queridos amigos, gracias por acompañarnos. Por suposto, tamén falaremos da gastronomía que non pode faltar no noso programa e imos comezar xa esta visita polo concello de Fene. A historia de Fene está moi unida á propia historia de Ferrol, pola proximidade de ambos os dous concellos e, sobre todo, dende a instalación do arsenal no século XVIII. A primeira noticia documental do concello aparece nunha escritura do ano 1110. Refírese a un litixio entre as mitras de Santiago e Mondoñedo pola propiedade do arciprestado de Bezoucos e na relación de persoas citadas aparecen os párrocos de Sillobre e Fene. Moitas lagoas documentais dende entón e poucos datos ata que no ano 1595 se inaugura o libro bautismal de Fene, figurando xa como parroquia independente e co mesmo nome. E é precisamente no século XVII no que se construíron a maioría dos monumentos, sobre todo de carácter religioso. Por tratarse dun concello cativo e sobre todo por coincidir o seu florecemento coa instalación da factoría Astano, Fene non posúe un grande legado artístico. A igrexa de Santiago de Barallobre destaca por estar situada nun tramo do camiño inglés que levaba os peregrinos ata Santiago de Compostela. Tamén do século XVII é a de Santa María de Sillobre, con fermoso alpendre e que acubilla entre as súas pedras a imaxe da santa nunha fornela. Moi preto, os devotos beben das augas milagreiras que emanan desta fonte. De principios do século XX é xa a de Santa Olalla de Limodre. De entre as construcións de carácter civil podemos destacar a ponte medieval sobre o río Velelle, situada na parroquia de Sillobre. Un total de 57 muiños franquean as beiras dos seus ríos, algún deles restaurado pola Escola Obradoiro, como é o caso do Muiño do Redondo, adquirido polo Concello, nun afán de conservar as raíces máis populares. Numerosas edificacións de estilo colonial espállanse por todo o municipio, o mesmo que escolas creadas polas sociedades de migrantes de Fene. A loita pola preservación do medio natural obtén os seus froitos día a día coa construción de parques e áreas de recreo, aproveitando as marxes fluviais e o patrimonio verde que a propia natureza foi quen de lle outorgar.
parques como o da Tiña ou do río Vá e mesmo do río Cádabo, situado no centro urbano, son unha boa mostra do interese pola ecoloxía neste municipio coruñés. A beleza do interior temos que sumar a forza da súa costa, que deixa ao descuberto magníficos areais, praias cativas e recollidas como a de Coído ou mesmo a de Amieiras, ambas as dúas de gran atractivo turístico. Pero, sen dúbida, unha das visitas que máis paga a pena cando un se achega a Fene é a Fervenza, un salto de auga de enormes dimensións que orixina un espectáculo fluvial impresionante sobre o río Velello, onde a vegetación autóctona atopou o hábitat idóneo para o seu florecimento, facendo deste máxico lugar un sitio distinto. E despois deste percorrido pola historia, os monumentos e tamén a parte paisaxística deste concello de Fene, imos facer, como facemos sempre, unha parada para xantar, porque o xantar é unha parte realmente importante en calquera viaxe. Nos eliximos aquí en Fene un dos restaurantes tradicionais e un dos restaurantes tamén máis antigos. É unha dinastía familiar que empezou cos pais e que agora continúa tamén cos fillos, aínda que os pais tamén seguen neste mesmo negocio. Estamos no Muíño do Vento e imos ver que nos fala, que nos conta de o que temos que xantar cando vimos aquí a este concello de Fene un dos seus propietarios, un dos fillos, Carlos Varela. Imos dentro. ¿Qué hay, Carlos? ¿Qué tal? Hola, ¿cómo estás? Yo te estaba agarrando. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, hombre, sempre chegamos a tempo cando sí, vimos a un sitio como este para xantar, non? Sí, home, moi boa. Eu dicía que este é un dos restaurantes, decía ao principio, que este é un dos restaurantes de máis tradición aquí en Fene. Levades moitísimos anos, verdad? Home, a ver, nos levamos desde o ano 75, 33 anos. 33 anos. Sí. 33 anos, este ademais é un negocio familiar, non? Totalmente familiar. Porque empezaron os teus pais. Sí, ahora continuamos eu, mas meu irmán van. E a cousa, bueno, pues vai funcionando. Bueno, mira, vamos a ver. Que temos que xantar cando vimos a Fene? Cando vimos a facer un viaxe? Fene, despois do Banco das Pías, que é un dos bancos máis importantes de marisco, temos que tomar unhas ameixas. Obviamente, as ameixas, nós temos a especialidade da plancha, pero, bueno, hai outras preparacións, como xa a mariñeira e tal, pero nós, as da plancha, bueno, véndense moitas, é un dos platos, digamos, platos estrela noso, non? As da plancha teñen que ser femias ou machos? Isto é ameixa babosa, tipo babosa, que sería equivale ao macho. Equivale ao macho. A femia ou fina sería un pouco mellor para a natural, tamén a temos, pero para facer a plancha, mellor macho ou babosa. Porque é máis blandiña ou...? Sí, é unha ameixa máis blanda e máis fácil de cociñar. E a preparación desto é sinxela, non? Sí, a preparación desto é... Bueno, sempre ten algún secreto, pero... Sí, bueno, algún secretillo non podemos decir todo porque senón a xente fai nas súas casas xa non ven ao muiño. Pero as ameixas é simplemente plancha ben quente, botar un chorro de aceite, as ameixas á plancha, bueno, un momento en que poden tardar 4 ou 5 minutos, depende do tamaño, que estén abertas, retírense e botexes unha salsiña por encima que leva un componente de aceite e limón. Aceite, o que non lle solemos poñer, aceite de oliva, porque o aceite de oliva taparille un poquinho o sabor, non? Entón, utilizamos outro tipo de aceite máis suave. E nada, pues, botarlle aceite, un poquinho de limón e a mesa, a papadas. Bueno, este digamos que é o plato estrela de Fene, non? Porque... Sí, é un dos platos... Se non é a plancha, como decías ti, non outro tipo de especialidades, pero aquí hai moitísima ameixa aquí neste banco. Sí, hombre, este é un banco importante. Pero te vexo que tamén aquí tes demasiado. Temos uns camaróns que acaban de chegar do mercado, que previamente se coceron. Temos unha cigaliña do día que hoxe coincide que non é moi grande, pero é de boa calidad,
viva, como se pode ver. E, sí, en marisco sempre temos aquí unha variedade de 7 ou 8 mariscos diariamente, que é o que un dos pratos fortes nosos, non? Bueno, para estes mariscos e despois para o peixe, que falaremos co peixe, pois supoño que os viños blancos galegos, non? Home, sí, a ver se o camarero nos sirve un poquinho de viño blanco. O camarero ou teu irmán? Meu irmán. Teu irmán que é experto en viños. Que é o que leva a bodega, sí. Bueno. Viños blancos temos viños buenísimos, tanto albariños como ribeiros. Este que nos está botando en particular en ribeiro, que están moi bons, godellos. Últimamente os ribeiros melloraron moito. Moito. Tamén subiron de precio. Bueno, ahora mismo hai que decir, sendo realista, que o precio de o ribeiro, un bon ribeiro, equivale ao precio dun albariño. Pero non ten nada que desmerecer a un albariño, Non ten nada que desmerecer. Hai uns ribeiros fantásticos, a verdade. Bueno, xa se supón que tomamos xa as ameixas, o marisco e todo isto, que é fundamentalmente o que pide a xente que vende fora, non sei? Sí, isto, o marisco é o que pide pensando no marisco. No marisco, está claro. Además que nós temos unha boa relación calidad-precio, me refiro non a nós como Muiño do Vento, sino na zona de Ferrolterra e comarca temos moi boa calidade a uns precios moi bons, entón é normal que cada vez veña máis xente aquí a consumir o noso produto. E despois o peixe, temos ali unha lubina á espalda. Temos unha robaliza da ría á espalda, que tamén é un dos platos que máis éxito ten, aparte dos, os calamares á plancha e tal, pero a robaliza véndese moito aquí. Unha preparación sinxela igual que as ameixas, vai á plancha, logo leva unha salsiña de aceite vinagre e uns allos laminados por encima. O importante é a calidad e que este ben fresca. Que estea fresca. Que este fresca, punto. Despois, agora, concretamente no apartado da carne, temos a caza. Caza. Agora estamos con unhas xornadas de caza, o tempo da caza, e temos 4 ou 5 platos de caza. Temos a perdiz, a lebre, o venado, e en concreto hoxe fixemos o coello de monte. Coello de monte así estofadiño, que está moi rico, con cogumelos, que son de aquí de arriba da capela, da zona de aquí de arriba, do Forgoselo, e xa che digo, eso son un plato que tamén sale moi ben. A perdiz tamén sale moi ben, pero o coello de monte sale... E antes falábamos dos viños blancos, agora haberá que falar tamén dos tintos galegos, porque teredes unha ampla bodega, non? Home, nós temos unha bodega que para o noso pequeno restaurante temos máis de 500 referencias. E, bueno, que a caza está claro que un poquinho de tinto, un poquinho de tinto da Ribeira Sacra, que podría ser tamén tinto de Valdeorras, que podría ser tinto de Monterrey, pero que a caza iría perfecto, además que temos promocionar os nosos viños tintos, que son moi bons. No, ademais, agora mesmo, na Ribeira Sacra, concretamente, en Valdeorras, están facendo unhas crianzas que están moi ben. Sí, con barrica. Xa casi todas as bodegas teñen un viño do ano e logo un viño con crianza en barrica de, me parece que son 6 ou 8 meses, están salindo moi bons. Son uns viños con un poquinho máis de corpo, pero que están moi ben, e quedan moi ben con os platos estes. Mira, Carlos, aquí, polo que vexo, e polo que vi na cociña, a cociña é cociña tradicional, a de sempre. Aquí non hai inventos. Aquí non hai inventos, non? Nada. Aquí bo produto. Bo produto, comprar ben no mercado materia prima de primeira calidad e elaborar sencillamente, sin moitos aditivos e moitos... Nós non facemos cociña, nova cociña, facemos cociña tradicional e de momento nos vai ben. Vai ben. Vai-nos moi ben. Bueno, en realidad é o que lle gusta a xente de todos os días. Sí, a de todos os días. A xente que ven unha vez... Aí miña mãe, que é a xefa de cociña, fai un caldo que é espectacular. É unha pena que non os teñamos hoxe aquí, mira. Bueno, pero outro día. Caldo de navizas. Caldo de navizas, sí, bueno, Carlos, moitísimas gracias por deixarnos entrar no teu restaurante, por atendernos. Bueno, vamos a intentar agora a ver se damos boa conta de todos estes manxares que temos aquí. Moi ben, gracias a vos. Bueno, pois nós imos xantar, imos probar todo isto que nos preparou aquí Carlos Varela e toda a familia Varela aquí no Muiño do Vento, e a vostedes decimosles que ata outro día en calquera outro lugar de Galicia, que agardámoslos aquí neste programa de viaxe, que se poden dirixir a nós a través dese enderezo electrónico de viaxe@crtvg.es ou ben tamén por unha carta ou tarxeta postal a ese enderezo de Bando San Marcos, Santiago de Compostela. Para despedir, que mellor que seguir percorrendo esta costa da ría que forma o Río Grande de Xuvia, a ría de Ferrol. Imos seguir percorrendo esta costa
para que vostedes vexan que paga a pena chegarse a Fene e a estes lugares da Bisbarra Ferrolá. Gracias por acompañarnos e ata outro día. Bueno, Carlos, por onde comenzamos? As ameixas. Por as ameixas.